Queremos un ensino en igualdade. Queremos unha escola sen barreiras. Somos compañeiros e compañeiras, cada un a un noso ritmo. As túas necesidades son as miñas necesidades. A inclusión depende de todos e de todas. Contarei contigo no recreo. Non serán os meus prexuízos os que limitan os teus dereitos. Sei que o normal é ser diferente. Comprensión sí, inclusión sí, compaixón non. Eu defendo unha escola inclusiva. Normal é só un programa da miña lavadora. As túas necesidades son como as miñas. Sexan cales sexan as nosas diferencias, facilitemos a convivencia. Inclúete todos os días. Voto porque outra realidade é posible. Por unha escola inclusiva, por e para todos.